Entre dúas terras. Moi boas a todas e a todos. Entre dúas terras podcast con o inigualable, o increíble, o home da cama azul, o o halcón peregrino, o máximo exponente de Brión, Marcos Rodríguez. Como estás? Hola, que tal? Pensei que non falabas de mí, coixas da cama azul. É gris. Pero bueno, No. perdonamos. Bueno, xa vamos a empezar Azul ás veces, discutindo no primeiro minuto. ás veces é azul, pero hoxe é gris. É gris esa cama. Sí. Non serás daltónico, te acabas de entender. Azul é No, daltónico non son. ese limpiador que hai aí, isto é azul. Vale, pero azules hai moitos. Ou este mundo do Zelda. Ece perdón. homo. Pois sí, home, aquí no programa especial que Perdón, temos que esta sí, semana, que non? olvidábame, sí, que eso, que temos que hoxe é un podcast especial. Bueno, especial porque normalmente nos gravamos os podcast e vos vedelos que cun par de semanas ou mellor No, despois mínimo un par de semanas, pero moitas máis, creo. Vale, moitas máis. Entón, este está grabado venres día... Que día é hoxe? 10 de maio. Venres 10 de maio e publicarase en 2 días, este domingo. E é especial Martín Codax, porque van ser os premios Martín Codax. Dixemos antes que a gala é o 15. Sí, o mércores. O sea, mércores que ven, 15 de maio, galas Martín Codax. Entonces, estuvemos comentando que íbamos durante a semana, íbamos a mirar, obviamente non todas as categorías porque son moitísimas, pero seleccionamos, se non recordo mal, pop e indie, músicas urbanas, rock e punk, metal e heavy. Verdad? Sí, señor. Vale. Pois entonces, eso, estuvemos coitando... Nós non falamos nada durante a semana o sea, nin a hora antes de empezar a gravar. Entonces eu non sei os que lle gustaron, non sei o que lle pareceron, non sei nada de nada. Sí. E el tampouco sabe as miñas opinións. Entonces eso, vamos a falar destos grupos. Evidentemente, eso non hai tempo para falar de todos, escoitaremos algo e faremos os nosos vaticinios. Eso é o que che iba a decir, sí, faremos unha porriña aí, non? Hombre, unha porra. Porra con diñeiro, en diñeiro ou en especies? Non, en diñeiro non. Nin en especies. É unha porra, bueno, que nos este escoitando, porque, claro, non sei como Iván, como vai, a verdade é que non hai caixa moita info así na páxina, ou polo menos eu estou mirando, non vi nada. Sei que se pode votar. Xa se puide votar, porque fai uns cuantos podcasts, ou non sei se foi un dos últimos, xa non sei. Xa repasamos así por riba as primeiras nominacións, que había un montón de grupos e artistas nominados, e aí podíase votar para seleccionar os finalistas. E agora síguese podendo votar. Agora hai 3 finalistas en cada categoría, e síguese podendo votar. O que eu penso é que non será o 100% dos votos da xente para o premio, porque senón entramos, sí, é que se non entramos no que pasa sempre nos votos que vota a xente, que a máis seguidores teña, máis votos. Xa podes ti ser un crack que acabas de formarte e non tes seguidores, que non vas conseguilo. Eu non sei, xa dixen, estuve mirando, non vin moi ben, pero eu extrañame que fora así, pero bueno, non sei. A ti, bueno, sí, xa tal e co dixete, xa parece que está claro, pero o sea, a ti a idea de votacións para a entrega de premios non che mola? Non, eu creo que, a ver, falando de votacións, eu porque en todo, en mellor película, en tal, en todo eso, a ver, as votacións son bastante fracaso, o sea, fraude, como diría, fracaso non, fraude. Non fraude porque sea fraudulento, pero sí que como que non hai unha maneira, salvo na democracia, pero hasta poderíamos entrar en debates de pois unha persona con estudios pode votar máis que unha sin estudios, non sei. Pero autocracia. Pero refiárome, neste tipo de cousas, nos premios serios, digamos, suele haber un xurado. Por exemplo, nos Oscars hai a Academia,
que agora é moi amplia e tal, pero son xente que en teoría, eu non conozco a quen son, pero son expertos niso. Eu espero que aquí tamén sexa así, e nos restos de premios de música tamén, porque se vota a xente, ao final vai votar o fandom, non vai votar obxectivamente, vai votar subxectivamente, que tamén está moi ben, pero que non para dar un premio. Sabes? Para dicir, mira, pois eu prefiero a... Para non falar de ninguén dos daqui, prefiero a Metallica que a Megadeth. Pois, moi ben, para iso están os gustos e tal, pero non é que Metallica sea mellor que Megadeth obxectivamente, que tamén non pode ser, pero non por ese motivo. Entón, claro, eu penso que as votacións creo que deberían ser con xurado as series. Con xurado que sea específico de música, por exemplo, neste caso, non calquera, vouche seleccionar a ti como un xurado popular. Vale, gústame que empezáramos así, que non o tíamos planeado, pero creo que está guai empezar por isto, porque eu tamén quería comentar algunhas cousas relacionadas con isto. Bueno, o que sí sei que o mellor ti non... A ver, eu estou casi seguro que non me equivoco. Polo menos fai 2 anos ou tal. Este ano, os finalistas foron seleccionados por xurado. Ah, vale. Entonces, ahora, tal e como eu, se non entendín mal as bases, ahora é todo votacións. Pero son votacións... Claro, porque xa sabes que en algúns sitios podes votar as veces que queiras. Sí. Que eu isto estou moi en contra. Claro, eu tamén. Si se pode votar unha vez. Porque, a ver, o de votar a veces é como, claro, non hai unha maneira moi... É o que dis ti, claro, o de... Porque, claro, ao final non se xudga, non é a calidad musical. Tipo, hai xente que pode decir, claro, pero se si tes calidad musical vas ter seguidores. No. No, o mundo non funciona así. No. Para nada. O sea, os que teñen en YouTube máis visualizacións son en calidad os mellores. Pois haberá os que teñen moita calidad e hai moitos que non. O sea, non nos engañemos. Entonces, eu aquí unha das cousas que eu me pregunto é, porque por outras edicións, e isto xa a ver como bueno, xa veremos a ver do que falamos nuns minutos, pero claro, aquí mira, si vas ás bases, bueno, teños aquí, xa ches digo, din que aquí, o sea, cada ano eles seleccionan bueno, entendo a dirección de músicas ao vivo, selecciona un xurado profesional. E son 5. Hai un representante do ámbito da formación musical, hai un representante da industria musical, hai un representante do ámbito da comunicación e hai 2 músicos. Que o xurado é secreto hasta despois das votacións. Despois é cando se sabe. Me parece ben que sea secreto. Sí, mente ben. Eu o que non vexo que, bueno, igual xente que dirá, bueno, pero claro, que tontería esta. O que non vexo é nada relacionado a en que se ten que basar o xurado para seleccionar. Porque eu, escoitando esta e tamén outras edicións, a veces me quedo algo desconcertado. Non entendo a veces os que ganan, os que están de finalistas, me ten pasado a veces. Claro, en que se basan o xurado? No seu gusto? Ou se basan, porque o que teño escoitado, bueno, que isto, claro, non de xente que está dentro e tal, pero, por exemplo, que hai veces que, o sea, se valora moito o directo, se valora moito tocar moito, se valora moito estar en activo. Si eso é así, hai cousas que me cadran. Pero, claro, eu personalmente, bueno, isto tamén sería debatible, pero creo que igual estaría ben aclarar eso, ou decir, porque claro, ti ao final, a ti o que ti cando pos o teu proxecto, ti o que che din é, ti pos unha bio, pos unha foto e subes 2 temas. Non che din, oye, súbenos as túas fechas. Non che din, oye, bueno, si que tes un enlace á web ou que sea, si tes web, pero o que piden son 2 cancións. Eu, con ese planteamiento, na miña opinión, si non é todo, pero o porcentaje máis alto, eu entendo que debería ser xudgar eso, casi incluso mellor sin saber nada máis, non? É dicir, puramente, sabes, sin saber, oye, cantos seguidores teñen? Sabes, canta tal, porque eso, queiras que non, unha vez que ti, ou non é verdad, Sí. ti vas a un vídeo, independientemente de tal vez, 1 millón de visualizacións,
eso xa che cambia a percepción. Ves un vídeo, 100 visualizacións, e dis, buah, isto debe ser unha merda. Que o mellor non é, pero... Xa, Ou non, non. entendo, sí. Sei o que queres dicir. Vale, entonces eu... Bueno, xa falamos ahora do tal, pero eu, na miña opinión, estaría ben que tamén se explicara como, en que se basa o xurado para seleccionar, ou eles escoitan e di, a mí me mola este, ou como vai o tema. Todo o xurado escoita todos os temas e eles puntúan, que, bueno, igual estou aquí dicindo todo isto, igual está todo explicado nas bases, pero, bueno, eu estuve nas mirando antes e non encontrei eso. A ver, eu penso que a votación ten que ser obxectiva, non por gustos. Creo que... Xa, pero, a ver, como entendo, facemos pero... obxectivo a música? A ver, obxectivo dentro de... Pero xa, pero subxectivo... Porque claro, imagínate, subxectivo. A mí non me gusta o rap, pois non me vou a dar o premio a ningún rapeiro, por exemplo, non? Bueno, con todo o respeto, é un exemplo, non é que non me gusta o rap, é un exemplo. Quero dicir, pero tens que valoralo, non? Porque para eso é un xurado. Claro. Entón eu penso que farán, o sea, quero pensar así. Despois que non sea así, bueno, pues non sei. Pero como eso é de portas para dentro, bueno, nós vamos falar de nós, sabes? O sea, nas nosas opinións, que nós sí que podemos votar, bueno, podemos decir obxectivamente e subxectivamente, pero eu vou votar o que máis me gusta a min e xa está. Vale, entón, que facemos? Empezamos, vamos por categorías, falando... Sí, veña, empezámoslo. Por que categoría queres empezar? Veña, pois, polo único grupo que xa empezamos, xa temos repasado noutro podcast, pois empezaría por pop e indie. Vale, pois pop que xa, e indie. ademais, é a primeira. Vale, para xente que nos este escoitando, bueno, os que estés vendo por YouTube, os que son nominados na categoría de pop e indie, os premios Martín Codex, son The Rapants, Lucía Aldao e Mai. Vale, destes tres, eu preguntaríache dúas cousas. Unha, cal crees que vai ganar? E outra, cal é o teu favorito? Neste caso, coinciden. Eu creo que vai ganar The Rapants. É o meu favorito de Rapants, con todo o respeto ás outras dúas nominadas. Moi distintos os xéneros entre eles, que non sei se poñemos algo deles e tal. Pero eu creo que The Rapants, incluso para a xente que nos está oindo, este ano foi bestial a niveles de directos, de repercusión. Creo que deron un salto enorme. Xa, se foi o primeiro grupo que analizamos, eu creo que precisamente foi por eso, porque é que, vamos, é o grupo de moda. Se houbera un premio, esta é a miña opinión, se houbera un premio en xeral do ano, eu creo que sería de Rapans incluso, así que creo que é o que vai gañar, pero non sei. É o meu favorito, desde logo, sí. É un, vale, pues, algo máis festeiro e tal, eu que sei. Aí está correlacionado de antes, entón claro que non estou dicindo que este mal que ben, solo quero que quede claro. Hai que valorar o momento. Bueno, eu falo tamén musicalmente, tamén dixen que son máis do meu estilo, que conste que son eso, a categoría pop e indie. Bueno, eu creo que os tres son indie. Pop non é que haxa ningún dos tres. Poñeremos uns cachiños dos tres para uns cachos de 30 segundos, que total non pasa nada. Pero vamos, eu creo que son totalmente distintos. Musicalmente a min, pois, atráeme máis. É unha preferencia así, pero bueno, continúa. No, iba a decir xa que falamos de categorías porque eu o indie é que claro, a veces hai categorías como folk ou indie sí, que son moi xenérica xa. Son moi a veces dependendo do contexto, porque claro, indie eu sempre relacionei co rock indie, co indie rock, por exemplo, sí. Franz Ferdinand, cousas así. Sí, bueno, neste caso pero indie é como dicir unha peli indie. Indie é vende de independiente. Sí, é como
hai xogos Claro. indie, nos videoxogos hai xogos indie tamén. Claro. Entonces, música indie, en realidad, o sea, entendo, pero chamarlle género, como que eu diría que o 99% dos proxectos do Martín que se presentan son indies. Porque claro, que é indie? Que non tes unha discográfica? No, Claro. no, eu non considero eso indie. Pois como definirías indie? Creo que é un xénero minorista, pero que se... Quer decir, que non é, por exemplo, o rock está moi definido, o pop incluso tamén está moi definido. Creo que é indie relaciono con música que experimentan con varios xéneros e tal. Pois sí que hai indie rock ou indie, non sei, por exemplo, da Rapanse é garage ou así. Pero, por exemplo, as outras dúas que son máis tipo, eu que sei, tipo cantautor ou algo así, as definiría eu, pero non é un cantautor normal. Non é un cantautor Pero tal. hai E ten uns toques así que non se suelen escoitar. Por eso me parece indie. Vale, bueno, pero se son cantautor, é que xa hai unha sección que é canción de autor. É dicir, bueno, é que isto xa non me quero adiantar o siguiente, porque eu vou vos dicir, quedadevos escoitando porque eu, vamos a acabar de falar con isto, pero eu en rock e punk, bueno. Xa, bueno, xa sei o que... Bueno. Sí, sí. A ver, pop e indie. Eu estou de acordo contigo que creo que Rapans van a ganar de calle, entendo, pero bueno, o sea, volvemos ao de sempre, claro, porque de Rapans o están petando. Así de primeiras, Lucía Aldao, por exemplo, bueno, escoitei dous temas. Bueno, neste caso, non sei se coinciden, pero puxen os dous que tiña en Spotify con máis visualizacións, non? Bueno, a ver, unha música bonita e tal, como moi atmosférica. Sí. Eu cando escoitei, o sea, imaginábame o primer tema que escoitei dela, imaginábamo na peli de Sofía Coppola de Lost in Translation, por exemplo. Me imaginaba ese tipo de tal. A ver, ela é unha poeta, lin a súa bio que é unha poeta e tal, e obviamente, claro, nas letras e tal se nota. Claro, é que está na mesma categoría, pero ela é de Rapans, é que non ten que ver. É que non ten nada que ver. O sea, é como, é dicir, é que, claro, pop e indie, é que pop xa en sí é tan amplio, pode ser tan amplio, entón, claro... Eu a de Rapans nos metería nesta categoría, pero bueno. Eu meteríos en rock, claro, sí, é que encaixame máis que algún... Bueno, xa falaremos despois, pero... A mí me encaixa máis... A ver, o que pasa é que é verdad que, podes decir, teñen rollos así como máis funcarras, ou máis incluso disco... E incluso, claro, é que incluso teñen cancións moi distintas entre elas. Cambian xéneros entre as súas propias cancións, entonces, claro, é moi difícil. Eu entendo que tamén é moi difícil. Tamén tiña unha dúbida, incluso porque eu creo que noutra categoría me salta moito máis a dúda. Os grupos preséntanse para esa categoría? Ou... Sí, é que entonces... O sea, son os grupos os que seleccionan a categoría. Pois entonces, cando cheguemos ao metal, explicoche as miñas dudas, porque... Bueno, pero bueno, centrémonos nesta categoría, pop e indie. En rock eu xa tamén teño unhas cuantas dudas xa, pero... Bueno, entón coincidimos que de Rapans vai a ganar na categoría tal. Eu, de todos modos, a min mai dos tres que están, pareceme os que son un pelín máis arriesgados. O sea, de Rapans, o sea, obviamente, son moi divertidos. E xa falamos cando falamos deles. Tal, pero... son moi divertidos e teñen boas cancións, sabes? E é normal que a xente lles mola porque teñen ese toque desenfadado e ese rollo medio bravú, disco, tal, non sei que, bailable. Vale, guai. Pero, bueno, cando escoitei a Mai, o sea, gustoume en plan de que, bueno, me pareceu algo así un pouco máis diferente. Sí, a ver, ten un toque, bueno... Na miña opinión, ten un toque así celta, incluso en algún tema... Ten como toquecillo, sí. Pero é como un dexe, así... Rollos tribales, diría eu. Sí. Como un rollos así tribales e tal. Pero, bueno, sí, igual
igual derrápanse, pero vouche dicir, o sea, derrápanse porque ahora mismo son famosos. Si en fama, o sea, si todos os tres foran así desconocidos igual, non o tería tan claro, O mellor diríache que a min me gustaba máis Mai, igual, Eu no pero... meu caso mantería osa igual, pero Manterías. eso, pero entendo a túa opinión. Pero bueno, de todos modos, a ver, tamén temos que admitir que, o sea, eu escoitei de cada grupo un par de temas. Sí, claro, a ver. É unha mostra que tampouco é super grande, pero bueno, a ver, con 2 temas normalmente tamén te faz unha idea do que tal. Vale, pois entón, eso. Pop e indie. A nosa predición, coincidimos os dous, de Rapans van a ganar o Martín Codas este ano. Vale. Poñemos uns trozos de uns cachiños aí de nada, 30 segundos de cada un para que a xente sepa. Eu que diría, porque xa que de Rapans... Bueno, de Rapans non fai falta, claro, xa. Supoño que casi todo tal. Eu vou poñer... Mira, vou intentar poñer un cacho de Mai. Sí. Porque... claro, non sei, home, igual en certos círculos se coñece máis. É que o Amai... Mai é un proxecto de unha compositora que se chama Iseo Agilda. É un proxecto que fixo fai pouco. Entón, claro, eu creo que ten uns poucos temas. De feito, non lle vi moito contido. O mismo que acabas de dicir ti. Claro, que... Iseo Agilda invocou a Mai varios anos antes, tal. 2022. Claro, é un proxecto novo, relativamente novo. Sí. A ver, vou poñer Big Bang, que creo que me molou máis. A ver se escoita. Escoitase, non? Sí. Bueno, teño que decir, non sei se notaches que o uso das putas panderetas está en todos lados. Sí. O sea, que eu pensaba, eu xa non o vou a usar máis tampouco, porque pensaba que é unha cousa moi original e xa o estamos usando todos. Nada pequena, plenitud inquieta antes do cambio. Fervía xa por ser explorar posibles de atención interna, intensificando. Xovábanos valeiros a irse atopando toda esa nada que me leva a querer tanto. Non era igual, bendita anomalía o diverso vulnerable de unha atracción logo a vida. A materia prima e a luz expande estrias na pel. O meu cabelo a ondear e eu era unha nada preñada do todo, froito dun amor tan puro que o seu recordo ainda crea mundos. Xa está lendo en todas partes, non collo en min de tanto roce. Vou explotar no goce, saberme tan diversa, buscarme os recantos. Vibra todo, vibra, xusto cando aí vou. Bueno, a min mólame moito. Eu non escoitar mólame este bastante. tema. Escoitar os que ten en Spotify, este non o escoitei, a verdad. Parece bastante distinto ao que escoitei dela, porque xa dix, o toque celta que che dixen antes, pois aquí non se ve moito. De feito, este tema parecen bastante distintos aos que escoitei, pero bueno, sí. Este gustoume máis cos outros, tamén hai que dicilo. Vale. Bueno, eu casi non puría o de... que se non nos Sí, vai dar tempo. non nos vai dar tempo, repasamos así, poñemos uns poucos. Nos suxerimos a xente que, joder, botadelle un ollo, que además está ben sempre ver o que hai... Sí, eu descubrí do panorama. co rollo de facer os deberes para este programa. Eu teño que dicir que teño varios grupos dos que vamos repasar hoxe seguidos na miña conta de Spotify que non conocía e que me fliparon, así que claro, animamos a todos. Sí, é que a verdade que a mí tamén molou moito facer isto porque claro, que dá ganas de repetilo para a próxima, para outra, cando haxa algo así. Sí, no, a ver, e pensa que nós estamos facendo 4, hai outros que nos saltamos, blues, funk, soul, electrónica, música tradicional, canción de autor, jazz, música infantil, música folk, esas non as estamos facendo, por exemplo. Entón, pero bueno, eso. Eu de todos modos, despois, mira, parece que vayamos xa ao rock. Sí, vamos. De feito, é o seguinte que había na lista, así que xa... Estuno deseando. Vamos. Vamos a ver.
Non sei por onde empezar. É que claro, igual a mí tamén me pasa que como é o meu A ver, eu creo, é que non sei que vas dicir, pero a min pareceme rock, o sea, dou rock é un punk, parece. Pero bueno, vamos ver. Bueno, Xente... xa se masca o problema. Se masca a tensión. Nada, debate, haxa debate. Se masca a tragedia. Vamos a ver. Vamos a ver. Claro, repito, eu creo que o rock sempre teño moitas expectativas porque é o meu estilo favorito, entonces espero, encontrar tal. Eu o que teño ganas é de poñerme a ver a escoitar todos os grupos de rock que non foron nominados. Xa, é que... Dame ganas a min tamén. Vale, eu agora déixame esbardallar e despois ahora ti me reventa si queres, pero vale. E joder, o que vou a decir non é en si un ataque a estes grupos. Claro, no. No, pero vamos a ver. Mira, destos tres, o sea, vamos a ver, os nominados a rock e punk dos premios Martín Kodax son Moloch, bueno, se escribe Moloch, pero entendo que se lee Moloch, Terbutalina, Mad Martín Trío. Bien, Terbutalina, eu entendo que moita xente, a ver, xa os coñecía tal, a ver, Terbutalina, pois xa sabemos quen son, non? Igual, a ver, non sei. Outro grupo de muros, como de Rapans. Pois sí. Bueno, de Esteiro. Mira que de muros salen grupos, Sabes quen son de Leiva? Sí. Leiva un grupazo, tío, e son de muros tamén, se non me equivoco. Non sei, de muros salen moitos grupos. Vale, vou empezar xa por Moloch. Moloch, sin entrar na calidad, é que non é rock e punk. É que non pinta nada nesta categoría. Nada, e o que me jode é foi o grupo que se meteu nesa categoría e eles foron nominados. Entonces, eu son xurado, escoito Moloch en rock e digo, isto non é rock, isto é metal. Vale. Isto é metal. O sea, é metal. O sea, é que non hai, o sea, se hai unha palabra que define o estilo de Moloch é heavy. Hostia, é que é a música máis pesada que escoitei en moitísimo tempo. Hostia, a primeira canción que escoitei, macho, é que é un medio tempo e guitarras afinadas e non sei que, barítono ou o que sea, e así, iso é rock ou punk? Pois eu non escoitei eso, Lo siento, pero non. A ver se fomos escoitar dos grupos distintos. Eu escoitei un tipo Radiohead, ou así. Non me jodes. Sí, en serio. E Moloch xa foron finalistas no 2020, Espera un momento. A ver se o que escoitei é outro grupo que se chama Moloch. É que vamos a ver, sí. Porque é que xa me extrañaba, porque pensei que ibas a decir, porque a min en vez de pa metal tírame a mellor a algo máis blandiño, pero por exemplo Radiohead é rock. Entón eu botaba por aí. A ver, mira, tío, que vistes, pero hostia, que mal estou quedando. Espera que... Sabe, isto me pasa. hai confusións. Ai. Eso non Isto pasa me nada. pasa, Sí, pero que ao mellor é o que escoitastes, No, xa estou vendo o que me pasou. O que me pasou foi que busquei Moloch en Spotify e hai un grupo que se chama Moloch que é metal e igual non son estes. Os Moloch que escoitaches ti cantan en galego? Teñen... escoitei dos cancións e as dúas eran gallego, pero... Vale, de feito... Escoitei o Moloch que non era. Pero é que teñen moitas cancións. O sea, casi... Claro. Teñen moitas cancións, Refiérome... Non é un grupo como os de antes que tal... De feito, se lle dixo foron... Escoitei o grupo que non era, tío. É verdad, no, en gallego non, en castelán. Escoitei Sexo Tumba, que me fixo gracia o nombre, que esa era moi distinta ás demais. Ai. Bueno, xa só por fazer gracia, despois vouche poñer a canción que escoiteu para que entendas a miña indignación, vale? Porque... Xa ves, rock progresivo e experimental, claro que... Eu xa dixía, soname así a tipo Radiohead con algunhas misturas. De feito, esa de Sexo Tumba é unha ida de olla, Cal poño, bosque ou insectos?
Da igual, desas non escoitei ninguna, porque eu escoitei nas en Spotify, pero eu escoitei ao grupo que era. E ti, pois eu non se atopei en Spotify. Eu, en Spotify, puxen Moloch, a min saliume un grupo que cantaba en inglés e era, o sea, metal gutural. Non, os cantan en castelán, A ver, vou poñer... Sí, pon, calquera. Veña. Los muertos visten a los vivos con el ropaje de la existencia. Tejido con hilo sonoro de sombra en el exilio. Vale, bien, está na categoría correcta. Xa, é que de feito, non me acordo de dicir antes, que eu fixe unha pequena biografía así de varios grupos, tal. E este, claro, agora recordo, son Oro e Hilo, xa sei canes son, e de feito, non escoitar este tema, pero é do mesmo estilo que os que escoitei. Son 3 componentes solo, 2 deles son mulleres, unha é a cantante e a guitarrista, e outra é a batería, e pois teñen un home que toca os teclados. Solo son eses, por eso, claro, vale, non encaixaba tampouco tal. E ti, vamos a ver, explícame unha cousa. Ti buscachelos en Spotify. Sí. Vale, eu poño Moloch en Spotify e me salen 4 grupos que se chaman Moloch e ningún son eles. De feito, mira, Sáleme... teño que ter o historial de Spotify. A ver, pero sí que... Sí, de verdade, Escoiteinos porque... Escoiteinos Joder. mentras iba a facer deporte, pasaba as cancións ca pulsera. Ten que ser Spotify, non pudo ser Hostia, o pois demais. é que a mí me salen 4 grupos e ningún son eles. Todos os Moloch que me salen... Que, bueno, por certo, eso tamén... Igual hai que mirar tamén os nombres antes, porque cando hai tantos grupos que se chaman igual merece a pena... Pero non o poñerías con 2 L's, non? No, Pois a mí xa é o primeiro que me sale. no. 77 ointes mensuales. No, a mí me sale un que é Si se pode ver aí. 398. Joder, deixame poñer cho que escoiteo. Bueno, poñervos. Porque a cagada máxima miña. Bueno, non pasa nada. O sea, toda esa ira que estaba eu arrastrando, pois xa se foi á mierda. A ver se son capaz de encontrarlo. Bueno, bueno, aparte de eso, vale. Bien, entonces Moloch é outra cousa que eu pensaba. Vale, Mad Martín Trío, a mí me parece que, o sea, son uns tíos que tocan moi ben. De feito, o tío que canta en inglés, da xente galegos cantando en inglés, me parece o que sona máis con mellor pronunciación, Sí, dicción, sabes, que parece máis tal. Bueno, a mí me sonaron moi profesionales moi ben. Que pasa? É un rock and roll así moi clásico. Sí, dos 50, así tipo rockabilly e tal, xa. Entonces o sea, é como que o sea, o que fan eles é perfecto, pero non lle vexo nada atrevido, nada. O sea, non é arriesgado en nada. Claro, eu entendo, o sea, o que fan moi ben, que Sí. é un estilo que é moi, ademais, joder, podemos, como cando falamos do blues e tal, como que xa ten esas pautas, pero eu teño que dicir, a min, fliparme, o sea, mólame Sí. moito ese rollo, e dixen, buah, como non conocía isto, flipo. Foi un dos 3 grupos aos que lle dei o meu seguir en Spotify. Vale, entón fago a mesma pregunta de antes. Sección de rock. O
O teu favorito entendo que foi estes. Sí, claro, sí. Que estamos, perdón, non estes. Mad Martín Trío. Sí. E o vaticinio, quen vai ganar? Eu o vaticinio, eu creo que van ganar Moloch. Ou Moloch, como se pronuncia. ¿Bien? Creo que Mad Martin Trio non vai ganar. É que Terbutalina, vou dicir unha cousa sobre Terbutalina. Terbutalina é un grupo que está medrando, xa é un grupo super vello, creo que é do 2010. Xa ten varios discos, neste disco incluso cambiaron un pouco o seu estilo. Pero é que, aparte, este ano gravaron Bailaré sobre tu tumba con Miguel Costas de Siniestro Total e con Ariel Roth. Entonces eu penso que están en pleno ascenso e iso lle pode favorecer para ganar o premio. Entonces teño esas dudas. Pero bueno, vou-me arriesgar e vou dicir que vai ganar Moloch. Segunda vez que chega a final dos Martin Kodaks, pois igual está Vale. a súa. Vale, bueno. A ti que dis? Bueno, eu, claro, que agora o problema é que o único que escoitei de Moloch foi o que acabamos de escoitar aquí. Pero bueno, xa solo con eso tamén é unha muestra. A ver, a min non me apasiona ningún. Sentindo moito, non me apasiona ningún dos tres grupos. É verdad que de Moloch teño que escoitar algo máis, pero sí, o de rock and roll, bueno, aparte que tamén con os grupos en galego, pues non sei, é que eu que sei. Xa que eles fan un rock que é moi clásico e non se arriesgan, podían cantar en galego tamén, sabes? Xa, eu penso que ao mellor É dicir, en rollo de... Porque claro, sabes, a ver, sí, para innovar podían facer eso, pero penso que é un... O que falábamos antes, é tan encasillado xa neso que como que o idioma está encasillado neso tamén. Neste caso, Pero bueno, claro, diste igual, pois facedes un gallego e xa facedes algo novo. A mí en gallego gustaríame igual, ou máis incluso, porque sería o toque. Pero bueno, a mí musicalmente pareceronme moi bons. sí, no, sí, sonan moi ben, de feito, eu non sei que che pareceu en xeral todo o que é a produción, gravar, tal e todo eso. Parece que en xeral eu noto que falta un pouco de pulcritud ao gravar. Hai algunhas veces que escoito, xa veremos despois, me pasou tamén con algún en músicas urbanas que, joder, a canción gustábame, pero se notaba que non estaba ben editado. Xa, Había bueno, claro, ruidos raros. Tens que pensar que Tal, sabes? son grupos con non moitos seguidores, pequenos, que están empezando a mellor, seguramente. Claro, os recursos que ten un grupo así, pois, igual a menos. Os nosos primeiras maquetas tamén eran daquela maneira. Agora é verdad que cambiou moitísimo eso, mellorou un montón. Agora na casa podes gravar un tema, Xa, pero o rollo é que se hai outro artista na mesma categoría que a ti, que está na mesma situación e a produción dese artista sona ben, sí, exacto. igual que ti non estás facendo algo ben, Claro, sabes? sí. Entonces, pero bueno, eu, por exemplo, estes que che gustan a ti, sí que a produción a vexo, pues, fina, sabes? Sí. O sea, creo que sona bastante como ten que sonar. Hostia, está Kensito sendo. Vale, pois, bueno, xa para acabar con este, xa por facer a gracia, vou poñer o grupo que eu escoitei, que pensaba que era Moloch. Pero igual non mola máis, E ora, bueno, eu vou non poñer para que ora entendades por que me quentei tanto antes. Bueno, aí vai. Vale, spoiler alert. Con este cancho son Bueno, parar porque créeme que é toda a canción así, O sea, é que ni siquiera cambia a letra. O sea, que non sei exactamente o que di. Home, normal que dixeras ti, es mi madriña querida. E depois o segundo tema é moi parecido tamén, Estou chorando. Entonces, claro, eu
Claro, que isto é en serio, o sea, eu puxen e dixen, hostia, pero estes que fan na categoría de que... Hostia. Hostia, Bueno, esperamos non ter estupidez, máis sorpresas. Como? Digo que esperamos non ter máis sorpresas. Dese Espero tipo, a que mellor non. eu tamén me puden equivocar en algún. Algúns vinos en YouTube, sobre todo os de Bueno, música pues- urbana, pero... Pues Dios mío querido, En fin, bueno, pues eso, predicción de Mackenzie para victoria de en rock, Mad Martin Trio. No, perdón, dixeches Moloch e Sí. que o teu favorito era Martin Trio. Eu vou a decir Terbutalina o sea, creo que vai ganar Terbutalina e despois favorito, bueno, vou a decir tamén Terbutalina, Vale. porque, bueno, Ele sí que é o seu xénero, punk, aí tal, listo. sí, bueno, teñen, o sea, eso tamén son cancións divertidas, tal, Sí. eu que sei. Bueno, vale, Creo que cal vamos a... de todos os grupos que salen aquí, é o único grupo que vin en directo. Terbutalina, varias veces, ademais. Pois é o seguinte, Vale. deixamos o metal para o final, xa que é o noso xénero favorito. Vamos Estou de a acordo. música urbana, lo. Vale, músicas urbanas, logo. Bueno, pois músicas urbanas temos a Ash Dith, a hostia, se pronunciará Hayden, Sí, supoño que sí. HYDN, Hayden, e despois C Mirazo. Vale, a cara de can. Dime xa, gustouche algún? Ou gustaronche todos? Ou, bueno, A ver, cal che gustou máis? sí, a ver, Cal te xa, gustou xa máis? sabes que este xénero non me gusta, entón, pero esta categoría sí que entre os tres son moi distintos, aínda que, bueno, Sí. por exemplo, vamos a chamar Haydn, con C Mirazo teñen unha canción xuntos. Aí sí. É un cover, pero bueno, así que teño unha canción xuntos. A min, a miña favorita con diferencia é Haydn. Penso que vai ganar tamén. Eso, depois, o sea, profundizamos nos artistas, pero bueno, e ti? Vale. Eu, bueno, teño que decir que eso é un grupo que me dá un pouco de medo porque pensaba que tal, non me disgustou, o sea, o que escoitei. Eu só o único que non me gusta, que podo dicir que non me gusta, A ver se coincidimos. ¿No? é C Mirazo. Sí, É que a ver, é rap, pero é rap con autotune. O sea, é unha cousa así... pero ti que cancións del escoitaches? As que están postas na web dos Sí. premios Martín Codex? No, eu nos premios na web non vi nada. Vinos en YouTube. Neste caso, as del vinas en YouTube. Vale, porque... por exemplo, Procurei ir a unhas porque ten un montón de colaboracións. Procurei ir a unhas que teñan solo, que ademais tiñan máis de 10.000 visualizacións cada unha, tal. Sí que, a ver, dixo que non me gusta pa min, o sea, pareceme que no seu o fai ben, pero a mí non me gusta ese estilo. Ainda así, escoitei 2 temas, as letras están guais, pero eso non me gusta. A ver, eu os temas que escoitei, non sei se algún destes coincide cos que escoitaches ti, os que ten el postos aquí son Pola Beira e O Tubo de Escape. No. A min Pola Beira, dentro de que non é o meu estilo, creo que está bastante guai. O Tubo de Escape non o trago. O sea, é que non me parece boa canción directamente. O sea, non o Pola Beira creo que sí, que ademais tamén incluso mete, bueno, volvemos as pandereitadas, hai algo de pandeireta sampleada, hai tamén como unha melodía así como que pero pareceme que está tal, o Tubo de Escape non me tal. E bueno, aquí dis ti dis Hayden, déxame ver que non me equivoque. Aquí estás fijo que non me equivoquei porque sí que escoitei. A ver, é fácil diferenciarla. Mezcla gallego con inglés. No medio das cancións, pero pareceume un estilo Sí. brutal, Quero dicir, dentro da música urbana, flipoume. Vale, esta é a que me refería eu antes, co de que me gustaron as cancións e me jodeu
que sobre todo cos cascos e tal, estes son cascos que Xa que a produción non é tan... fallan, o sea, por exemplo, ao principio, é dicir, o sea, entendo o que quere facer, pero é como que Non acaba de soar ben. non acaba de soar como tería que soar, Sí, exacto. sabes? Ou tal, pero o sea, estou de acordo que ela ten dos tres igual. Bueno, a mí tamén. Creo que ten unha voz boísima. Sí, a voz está chula, sí. A mí tamén me gustou, sí. O sea, que canta ben, refírame, sin necesidade de axudas ni nada. Non digo que os outros non, é que tanto Mirazo, que é un rapeiro e tal, pero a min o rap gustame máis sin autotune. Eu sou un fan do rap, ou do, sobre todo, hip hop americano e tal. Eso, pois, gustame natural, pero bueno, eso, falámoslo en 3 programas. O autotune, usado na súa xusta medida, eu creo que está ben. E ti tamén o creías. E a Asdiz é un toque máis Rosalía, algo así máis tal, e tamén usa autotune, pero no caso de Jaime, que tamén o usa en algún tema, ou, sobre todo nas colaboracións, pero nos que lle escoitei que máis me gustaron, é a súa voz natural, e ten unha voz boa, voz de cantante, lo, e tal. Xa, a ver, o do autotune, eu non estou contra o autotune, sempre cando o autotune se use con sentidiño, e porque, bueno, ademais tamén, é verdad que ese tipo de música, pois é como... non sei, como parte do rollo, pero bueno, creo que, claro, obviamente se nota cando hai xente que abusa e tal. Eu estou entre Asdiz e Hayden. Non son capaz de decidirme, de cal me gusta máis. Non son capaz de... non sei. Se digo cal vai ganar... Pois... tamén me costa. Porque ao mellor diríache que mete máis probabilidades Hayden, pero de novo, a Asdiz me parece que cando escoito todo me sona bastante ben. Non hai nada estridente que diga tal, pero bueno, vou ir contigo e vou decir que vai ganar Hayden tamén. Pero bueno, en gusto non sei, igual me gusta Asdiz un pouquiño máis. Sí, a Asdiz tamén me gustou bastante. Un poquinho máis, non... De feito, colabora con Berto, que, se non me equivoco, ao mellor equivocome, pero creo que Berto lle produceu algunha canción ou lle axudou agora a empezar ou así. O que sí que mirei no seu canal de YouTube ten un montón de covers, que aí, claro, dixen eu, tamén para poñer que ela, dixen o de Jaime que canta ben, ela tamén canta ben, o que pasa é que nas cancións que están, digamos, gravadas, ten autotune e tal, pero que ten un montón de covers, ela sola que a guitarra e tal, totalmente ao natural, e están moi ben covers de cancións coñecidísimas do pop e incluso do rock, eso, anglosaxón e todo eso. Así que recomendado escoitala tamén. A ver, si tal, podemos poñer un pouco. Sí, ahora, sí, ¿no? que desta categoría non puxamos a ningún. Vale, pois entón vamos poñer a Asdiz. Ela ten dúas cancións aquí, unha que se chama O Extraperlo, que o Extraperlo é con Berto, o que dixen eu antes. Este é Converto. E outra é As Feridas do Amor. Pois vamos a poñer O Extraperlo, entón. De novo panderizada. Sí. Que tanto valor lle das. Levo gravanzos e fabas, non vou extraperlar, con iso de extraperlo, con iso de extraperlar, con iso de extraperlo non buscaré traballar. Do outro lado do río están saber novas cores, baila que andamines, enamoras que enamores, namórate no peito e do teu propio bailar, con iso de extraperlo como van ir traballar, Só temos que reaccionar cando dicir a verdade. Pode falar, ainda peor que recalar. Non, veña coa tasa real para nos amedrentar. Pode pagar, ainda peor, extraperlar. Non. Foxe co aire, foxe co vento, foxe co triste lamento. Foxe co aire, foxe co vento, foxe co triste lamento. Que levas nesa saia que tanto valor lle das.
Sí, vale, a ver. Si ahora con unha segunda escoita, o sea, está guai, pero bueno, sí, non sei, igual Haydn igual é un pouco máis original, non sei. Xa que os dous Eh, dicimos que gana ela, podería poñer un cachiño tamén dela para que a xente que nos está escoitando, Vale, pois, sí, sí, sepa aí. vamos a poñer un cacho de Haydn tamén. Eu que me pon un pouco nervioso xa é o de, sabes estes samplers que, porque este tipo de canción, o sea, se escoitas tamén o R&B internacional e cousas desas, non sei, eu creo que quedalle un par de telediarios a eso, porque todas esas cancións son tan parecidas e todo o mundo usa ese de Sí. ese rollo e por exemplo, o que el rapea, dame a sensación de que o escoitei 1000 millóns de veces con Sí, é distinta verdad, sí. con distinta letra. Es que, Sí, sí, sabes, sí, no, entendo. e esa letra e faz eso, e o que é eu predigo que eu creo que ese tipo de música Xa é que fíjate, si sendo non outra vai a categoría durar. xa, por exemplo, as Tanxugueiras ou as Fillas de Casandro, así, teñen toques así nos seus Sí, temas tamén. é que tamén, claro. Eso, é como o que dis das pandeiretas, que antes as putas pandeiretas, pero xente non vos parece mal, el digo no ámbito de que tal, porque el tamén as meteu no seu proxecto. Claro. Entón, claro, Eu pensaba, joder, que original estou sendo. e ao final todos apañan, por eso dixo eso. Claro. Pero claro, eu creo que agora está como de moda aquí na Galiza, úsase, claro. Bueno, eso, a ver, que sí, perdón, músicas urbanas, perdón, que estou aquí buscando Sí, Haydn. Que Haydn chámase Sandra, Dijo, por si é máis fácil pronunciar, pero bueno, é o seu nome artístico, entón, eso. Claro, se non artístico Haydn, pero cal poño, Augurio ou Cora Mollado? Que, por certo, Augurio, Rosalía non ten unha canción que se chama Augurio? Pois, se non Ou eran se chama as Augurio, Tanxugueiras? No, eu creo que si é a Rosalía, pero parecese o nombre, ou é o mismo. Pon calquera, eu escoitei Vale. Cora Mollado, pero non escoitei Augurio. Vamos poñer Cora Mollado. Cora Mollado é a que empeza con un tumbao destes latinos. De feito, mete La negra tiene tumbao, o cacho ese de Celia Cruz que ten sí. ese, mete no medio do tema, sí. É o original, o sea, moloume o toque, aínda que, bueno, non é dela, pero, obvio, canta xente mete cousas. Bueno, sí, unha referencia. É unha referencia, claro, por eso digo, moloume. Como pode ser que ainda que estés aquí o meu Porque está unha caro me colaboración sinta tamén. solo Que cambiei xa sei, tuve que aprender a cuidar o cora pouquiño a pouco Pouquiño a pouco Pouquiño a pouco Pouquiño a pouco Ei, mírame mami como me vou consumindo Levo tempo con esta pena que vou arrastrando E finxir non sei, ni creo que me mereza E non che vou dar o gusto de deixarte a media Ando caendo perdida, volan vendo unhas feridas Enterrando con esencia, te recordo cada día Sigo caendo, loco, sigo chorando Intentando encher de vaguas o vacío deste peito Como pode ser que ainda que estés aquí o meu caro me sinta solo Que cambiei xa sei, tuve que aprender a cuidar o cora pouquiño a pouco Como pode ser que ainda que estés aquí o meu caro me sinta solo Que cambiei xa sei, tuve que aprender a cuidar o cora pouquiño a pouco Pensé deixen, era algo só dunha vez máis podías caer Pensé deixen, Estela. se casaba e ahora chamar porque queres mover Xa te viña avisando co cura mollado Non sei o que quere ver Sei que ahora andas todo angustiado Depende do veneno que domina ben Delirio que se pasa de corpo a corpo Bueno, É que claro, escoitamos a Iris Mackenzie, precisamente, en vez de ela ao principio, que é o colaborador deste tema. Non me daba conta que era un dúo. Sí, Claro, ahora é cando empezaba a cantar ela. Pero bueno, eso. claro. Pero sí que ten boa voz. Bueno, músicas urbanas, entonces reggaetón está dentro de músicas urbanas, porque isto é reggaetón.
Pum, ta, pum, ta, pum, ta, pum, ta. Eso é o ritmo reggaetón, Sí, é o ritmo reggaetón, pero Esa- bueno, non me parece un tema de reggaetón, Porque a mí o reggaetón non me gusta nada, este tema ainda máis. Eu creo que é unha música latina, pero non tipo, sabes? Sí, pero bueno, ese é o ritmo de reggaetón. Pum, ta, pum, ta, pum, Pero ta, pum, tamén ta, Gloria pum. Estefan ten ese tipo de bases. A min recorda máis a un tema de Gloria Estefan que a un tema de Daddy Yankee, por exemplo. Pero igual porque ti estás pensando no teclado, no pum, Sí, claro, ta, sí, pum, sí, ta, por pum, suposto. ta, porque suposto. eso é un, claro, es un rollo o tumbao ese, sabes? Pero bueno, xa, sí, no, o sea, está guai, a mí mola a voz dela e tal. A mí me pasa eso que che comentaba antes, Sí. pero bueno, igual son gustos tamén, non sei, a mí me parece que o baixo e tal, parece como que hai demasiada distorsión. Non sei, non me pega moito tanta, pero No, este tema que guai. conste que me mola, pero non é... Eu escoiteino, pero a mí os que máis me gustaron dela son os que ten ela sola. Que se che dixo, casi todos os títulos son en inglés, por exemplo, mete castelá ou galego e inglés, así. Vale, bueno, pois isto foi entonces o de músicas urbanas e quedanos unha última sección que é a de metal e heavy. A miña favorita. Vamos allá, entonces. Vale, aquí os nominados son... bueno, de novo isto é un desafío de pronunciación. Temos a Reimer, Hair Anxiety e You Can Thide. Supongo que se pronuncia así, You Can Thide. Todo Non xunto. o sei. Sí. Cal foi o teu favorito? Bueno, antes de favorito, aquí sí que vou dicir o que dixías ti de Moloch antes, pois eu digo, Dios mío, You Can Tithe. Tamén non me meto co grupo ni nada, non quero dicir que sea malo, simplemente non me parece a súa categoría para nada. O sea, isto é metal e heavy. Si algún toque metal ten, será un deje de nu, pero que ni eso. É máis ben, como eu metería a música urbana. Non é que non se You me... Can Thide, de música urbana. Hostia, É que a ver se che canción a ver se por pasa o mismo que a mí. canción, no. De feito teño a súa biografía. Está formado por Caixo é unha mistura entre Caixo e Kings of the Beach. A ver, a min de metal nada, Non me parece nada, máis ben tipo podemos meter no rock este tipo festival. Non me entra en nada, é moi urbano chámolle porque é como canción protesta. Pois é que non ten nin ritmo metal, nin música metal, non ten metal. A ver si me pasou con estes, como que me pasou con Moloch e eu. Non, porque este é un número moi... Casi un nombre moi pouco común, está todo xunto. A ver, ao mellor as cancións que presentaron aí, claro, que eu esas cancións nas escoitei en YouTube e en Spotify. Vale, vamos a escoitar. Vamos a ver porque, Dios mío, querido. A ver, You Can Thide, vamos a escoitar unha que teñen aquí que se chama Guerra.
Vale, perdón, estaba un momento solo para diante, solo para ver se había algún Sí. cambio. Porque, Que porque conste iba a que decir, isto é o máis metal que escoitei deles, de verdad. E ainda así, Vale. si xa pon aí bueno, tiña aberta a biografía, Carlos, pois que non nos estás escoitando, ou porque para que nos estades vendo, e xa poñía mistura de punk, trap, e que claro, claro que cando é fusión, cando os grupos son fusión, é complicado, pero bueno, sí que creo que che vou a dar a razón, porque isto igual, estes podrían tocar con Rebelión do Inframundo, Sí, por claro. exemplo. Entonces non, xa digo, non me meto co grupo, que de feito, ostra, o grupo, ademais Pero- creo que está é moi pro todo, pero creo que nesta categoría non encaixan. unha pregunta, pero ti, por exemplo, cando surgiu Limp Bizkit, independentemente de que guste máis ou menos, pero Limp Bizkit en que categoría o purías? En metal. En nu metal. Bueno, en nu metal no, bueno, en metal, sí. No metal, eu creo que cando saliu non existía. No, claro, é que Claro, é que non existía o nu metal e ademais eles mezclaban hip hop con metal. de feito, mira, You Pero Can cal Time era a categoría? escoitei algunha canción tipo Linkin Park, que eso sí que é nu metal, pero quitándolle, o sea, imagínate a Linkin Park sin guitarras eléctricas. Pois sonaba iso. Entón, claro, Xa é jodido, non? A ver, por esta canción, claro, que si lle quitas esas guitarras con distorsión e un pouco esos fills de sí, batería, é que non é metal. no, mas se sea, escoitas outras vas te dar conta de que por eso te digo, esta é a máis metal, o sea, invito-vos a todos os que nos estás escoitando a oír outros temas deles e desver que o máis metal é o que acabas de escoitar. Bueno, é jodido, claro, se ti me dis que isto xa é máis metal que tal, pois pues, entonces, bueno, claro, non sei a outra, pero A ver, que ao mellor é que é o que dixo, claro, aí volvemos ao principio, si se presentan con dous temas e son eses dous temas, ao mellor escoitamos o outro tamén ten toques metal, ao mellor, claro, presentanse esa categoría con eses dous temas. Claro, aí pode ser, tamén, se eles mesmos se presentan á categoría, pois será porque esas cancións teñen algo que ver, non? Pero eso, que eu nos metería pola súa traxectoria, eu tamén considero que aínda que esas dúas cancións foran metal, se o resto non o son, ningún grupo se debería presentar a unha categoría que non nos representa, que representa un par de temas. Na miña opinión, xa, pois, bueno, pois eso, que a xente decida. Que a xente decida si yo cantai ten que ser metal ou non, si teñen que ganar. Igual ganan. Igual gana a categoría de metal. E bueno, pero este é que, a ver, os premios tamén non hai que tomarlos tampouco moi en serio, porque eso é como os Grammy, ti sabes aquele Grammy nos 90 que o Grammy de mellor banda de metal estaba nominada Metallica, que daquela, a ver, ahora vale, pero daquela, joder, non sei se era cando sacaron o Black, no, o Master of Puppets, despois do Master of Puppets seguro. Non sei se era cando sacaron o Injustice for All ou soname que era antes do Black Album, pero quen ganou o Grammy a mellor grupo de metal? Jethro Tull. xa. Jethro Tull a mí me encanta, pero es que non es metal. Xa. Claro, que por eso. Non é un grupo de metal. O Por sea, eso. entonces, bueno, das yo eles, de acuerdo, pero non es... Vale, entón, entendo que yo cantai non foi o teu favorito. Non, pero bueno, podía ser o meu favorito e non ser desa categoría, pero bueno, neste caso, claro, Cal foi o teu a favorito? min apasiona o metal, entonces os outros dos grupos sí que son metal. Ademais, levei unha sorpresa moi grata porque non os conocía de nada. E o meu género metal, que xa o dixen en anteriores podcasts, é o metalcore, e son os dous metalcore. E sobre todo, bueno, molaron os dous moitísimos. Son os outros dous grupos, antes dixen que lle dera a 3, xa dixen que era Mad Martin Trio e dous máis, e son estes dous. Her Anxiety, que é o meu favorito, flipei, e de feito despois entendino cando vin a súa biografía. Ai, mima, quedei en blanco. Reimer, tamén me molaron. Pero se teño que escoller entre os dous, Her Anxiety, porque é que é como se escoitara a un grupo internacional, vamos, a min péteme isto no res ou tal.
no main stage ás 10 da noite e dixo flipante. A ver, en directo non sei como son, pero é que sobre todo a canción Adrift, recomendo volar a todos, xente. É unha puta pasada. E despois entendino e dixo por qué. Porque, polo visto, xuntáronse músicos como que xa eran en plan pros, pois misturáronse aí para facer este grupo. A cantante é feminina, cuns guturales da hostia, Aida chámase. Bueno, eso, non hai máis que escoitalos, a verdade é que me encantaron. Pois a que dixo non a escoitei o Mar ou Diciembre, que son as que teñen aquí. Pois a Drift era que máis Claro, que escoites igual tiñan que en Spotify. escoitaches, eu polas que escoitei, eu me quedo con Reimer. A min gustoume moito máis Reimer. Bueno, pues mira, guai. Reimer me parece que sonan máis profesionales, me parece que recordaronme un pouco a Parkway Drive en cousas así, e Her Anxiety, a ver, non nos engañemos, vai un pouco tanto pola estética, presentación vocal femenina, Arch Enemy. Vale, sí, pero vai un pouco por aí. A min, por exemplo, E, Arch Enemy non é santo da miña devoción. Hostia, Tamén é un grupo metalcore e tal, pero este grupo sí que me mola moito. A ver, eu só escoitei a Drift e as dúas cancións que máis tiñen tal, pero que xa era para escoitar máis grupos e ao final acabei o paseo escoitándoos a eles todo. E deixei os outros para outros días. Pon aí un cacho da Drift, ó. Sí, na web dos Martin Kodaks non teñen esa. Claro, vale, iba a dicir en YouTube, pero é verdade, non poñes lo que... Non, busco. Mira, poño a Reimer. Sí. Desta categoría podemos escoitar aos tres. Poño a Reimer e mentras busco a doutro grupo, pois... Sí, que Reimer tamén me molaron moitísimo, Vale, esta canción se chama To Those Who Found and Had to Let Go. Bueno, estes cantan en inglés, É a máis conocida deles, creo. Tamén é un grupo que se mesturaron aí de tal. Sei que hai xente de Arteixo, hai xente de Vigo. Vale. Escoitas? Sí, sí. Sí, non sei, a min vamos a poñer a
non sei, a mí me sona moi guai. Sí, a min Por tamén, rollo que é. O sea, de novo, é que eu son, vale, son moi pesado e moi, o sea, teño que dar bastante rabia con eso, pero destes tamén se pode decir un pouco o que eu decía do grupo rock and roll que che molaba a ti. Tampouco se arriesgan nada. O sea, pero fano de puta madre. Sí. O sea, de feito, non sei, é que producir metal tamén é jodido e a mí me parece Sí, que sobre sona todo moi aquí, é que guai. claro, non sei como será producir metal aquí en Galicia, pero... A ver, non sei, pero a mí estes me sonan bastante guai. Sí, eu xa che dixo, tanto destes como dos outros escoitei xa moitos temas. Vale, pues E vamos sobre a todo poñer, o outro que vas poñer agora de llevar pasadas, porque escoitei no Spotify, que foi o que máis me flipou. Xa añadín algunha playlist das que tiña eu en Spotify e despois vin o videoclip, que é isto que vamos poñer agora. Vale, eu este non o escoitei, eu escoitei as dúas que teñen. Entón vamos a escoitar Adrift do grupo Heranxiety. Bueno, para xa, se queres, No, é que de feito me estaba molando moito, Xa, é que mólame moito o toque este que tamén o fan moitos grupos metalcore agora, bueno, agora, sempre. O de unha guitarra solista todo o tempo por detrás, bueno, con un riff tal, pero punteando. Encántame ese tipo de cancións, sabes? Sí, está Non guai. sei, mólame. Bueno, vouche dicir, parece esta canción non sei porque non a teñen no do Martin Goddard. Me parece moito mellor esta canción e soname mellor que as que busco itei. Xa, é que de feito, este videoclip está na discográfica deles. 14.000 e pico de visualizacións, tal, o sea. No, máis, creo, 19.000. No, pues, fíjate. Pero, pois, despois de escoitar isto, creo que vou cambiar o meu... Xa, a ver, tamén teño curiosidade por velos en directo, porque claro, a ver, ao mellor en directo escoitelos e aquilo é unha tal, pero, bueno, hai que fiarse, non? Sí. Pois mira, sí. Vale. Sí, eu, na miña opinión, estes son os, bueno, dos tres igual os que, sí, máis me molaron. Basándome ahora nesta canción. Xa, claro. Escoitar outras dúas e tal, parece que me molaban máis os... como chaman? Rhyme? Sí, Rhymer. Na canción que puxastes non me recordaba tanto, pero eu nas que escoitei en Spotify tiñame un toque a Ginger, tío. Non sei. Sí, claro, Ginger... Así que son os dos metalcore, pero claro, o metalcore é moi amplio tamén. Estes tírame máis a tipo Bring Me the Horizon ou a While She Sleeps ou así, pero os outros tírame máis a un que é un pouco máis, como se di, máis oscuro, máis tal, como tipo Ginger, así. Vale, isto, no, o sea, non é que queira
marcharme do tema dos Martin Codex, pero é que isto me desperta unha cousa que igual tamén molaba que a xente opinara nos comentarios. O metal é un género conservador ou non? A ver, ollo que estou preguntando. Mira, non falo políticamente. Estou falando musicalmente. E creo que aquí tamén se ve. O sea, isto creo que xa comentamos en My Podcast, comentaremoslo máis, porque obviamente é un tema que tal. Sí. Pero, a ver, quitando... que eso, dame a sensación de que xa algo falamos desto, pero... quitando, claro, porque ti vas a un resu ou un macrofestival destes de metal e dixme, tío, pero é unha época de la hostia para o metal. Non estou de acordo, non é verdade. O metal está en declive. Punto. O sea, e a xente que sigue, o sea, os que enche festivales son grupos que, joder, que se fixeron famosos a finais dos 80. O sea, non, sabes, Metallica, joder, Metallica son uns señores, ya. O sea, claro, hai que escutar cousas novas. Como para encher un resu sí que non fai falta que veña Metallica, pero é que un resu hai un en España xa está, e venche toda a xente de España por resu, claro. Vale, se houbera un festival en cada tal, como o pop, por exemplo, no, pero a cuestión é o declive tamén pode que este basado no feito de que o metal é conservador musicalmente. Eu creo que é conservador. E que non arriesga. Sí. Vale. Bueno, pues non creo que o declive teña que ver con eso, Eu creo que o declive ten que ver claramente con que nos están metendo ahora as redes, a televisión, as radios, que é tirar para... É que ahora escoitas hasta os 40 xa non hai nin pop, xa é todo... bueno, o pop que pode haber é a Aitana, pero bueno, refiérame, xa é todo tirando para música urbana latina sin apenas traballo, sabes? Bueno, pero nas redes sociales normalmente ti ves o que o sea, o algoritmo recomendache o que sí, pero ti, xa, pero vouche dicir o porqué. Ti ves un vídeo de alguén facendo un truco de magia e poñenche a Daddy Yankee de fondo, non che poñen a Metallica. A ver se me entendes. Claro, entonces, as redes, claro, todo se usa as cancións de sempre. Mira, Puxetes metí unha canción aí atrás no outro podcast de, que sona sempre en TikTok. Claro, non sona sempre en TikTok Avenged Sevenfold, verdad? Sona esa canción que dixías ti que non sei que. Pois claro, é que por eso penso. Nós porque nos gusta o metal. Bueno, no meu caso, porque meu pai gustaba rock e tal. A cultura da xente claro, nós gustanos creo que en común porque os nosos amigos todos nos criamos co rock e tal. É que eso ahora desaparece, sabes? Por exemplo, temos non vamos dicir nombres ni nada, pero temos amigos en común que teñen rapazas pequenas e que se crean o sea, que lle gusta o rock son as raras. Cando antes non era raro, era mitad. Había mitad que tiraba para música mainstream. A ver, pero de todos modos recordemos que claro, que iso igual depende das épocas, ¿no? Porque o rock é unha música que se supón que era rebelde. O rebelde ten que ser o distinto e ten que ser o raro, pero ao mesmo tempo o rock tamén foi mainstream no seu momento. Tamén o jazz. O jazz sí. Parece que tal, que unha música como de tal, o jazz nos 50 era música mainstream. Ainda que tal. Pero, a ver, hai como cada vez máis subgéneros, máis fusiones, o sea, xa fai uns anos que levamos na época nas fusiones. Pero a cuestión é, eu creo, a ver, toda a música ten o seu espacio, o seu nicho, pero claro, dependendo de como fagas unha cousa ou outra, sabes? O sea, non sei, eu creo que eso. A ver, ti máis ou estamos de acordo, para ver o que opina a xente. Sí, sí. O conservadurismo dentro da música é a causa de que o metal vai para tal, porque, quero dicir, nós estamos falando, me mola isto. Bueno, nos mola a nós porque é o metal, pero da mesma maneira que nós escoitamos música urbana e decimos, pareceme que xa escoitei isto 20 veces, pois imagínate unha persona tamén que dirá, todo sona o mismo. E é verdad, porque isto que acabamos de escoitar non sona guai, son grupos galegos, estupendo, que o mellor para eles, pero
non estamos escoitando nada que non escoitáramos 20 Sí, veces. claro, por eso O sea, dicimos sona isto, sona aquilo. É facer algo que xa está feito. Sí. Non hai máis. Entonces, claro, en metal, pois... A ver, e hai, claro que hai grupos de metal que ao mellor Sí, son que máis... fan mil experimentos, sí, é verdad. Pero son máis desconocidos, non chegan a... Pero, claro, o sea, porque que grupos de metal podemos decir que lles vai guai, que, o sea, están tal, e que fan algo máis arriesgado. O sea, porque Bring Me The Horizon... No, pero me dura eso nada. A ver, bueno, máis distinto que isto, que como que tal, sí que é. Bueno, O sea, sí que é. é metalcore que agora o que falamos tamén en outros podcasts que metenlle moita base electrónica e tal, sí, se so variedade, sí, pero Claro. que tamén a mete, falei de White Sleeps, mete ya White Sleeps, mete ya incluso o Avenged Sevenfold nos últimos discos tamén lle meten moito. Claro, é como cando lle meten dubstep. O dubstep que estuvo de moda fai 10 anos, oías metal con dubstep. De feito, non sei que canción escoitamos hoxe que tiña dubstep. Creo que foi no primeira... Que é o dubstep? O dubstep é... Sabes? É o típico que fan os que fan ruidos ca boca, sabes? Sí, vale, sí. Que son como... bueno, perdón polas miñas onomatopeyas, Onopatopellas. Onomatopeyas. As onopatopellas. Pero eso, que non... Vale, bueno, pues eso, nada. Pues aí deixamos a pregunta. Nos parece que o temos bastante claro. Vos que opinades? O metal conservador ou non? Vale, pois xa fixemos as nosas predicións. O próximo mércores saberemos os resultados. Que pasa? O sea, ti e máis eu coincidimos en casi todas, non? Entonces Vamos dar un non hai repaso breve ao que fixemos. A ver, en pop e indie, que teño aquí apuntado, eu dixen que quería que ganara The Rampants e que vai gañar The Rampants. E ti tamén. Eu sí, Bueno, creo que van gañar de Rampants. No, dixastes que, bueno, non sei se dixastes que preferías que ganara Mai ou... No, o sea, que non tiña claro se me gustaba máis Vale, Mai, vale. pero que teño claro, o sea, creo que van ganar de Rampants. Vale. A discrepancia tuvémola en Rock e Punk, que eu dixen que iba a ganar Moloch, pero que quería que gañara Mad Martin Trio, e ti queres e crees que vai gañar Terbutalina. Bueno, que en realidad me da igual. Bueno, sí, que xa que entre os tres, que bueno, que tal, sí. O que pase en rock este ano non me importa Xa. máis. En músicas urbanas, aí tamén houve discrepancias, non? Eu dixen que quería e que creo que vai ganar Haydn. Sí, bueno, eu E ti dudabas entre Aziz e Haydn. sí, eu dudo entre as 10 Haydn. Mira, para que haya máis discrepancia, eu digo que gane Ashtiz. Moi ben. E Metal e Heavy, eu quero e creo... Bueno, aquí non dixen o que creo, verdad? Eu quero que gane Her Anxiety, pero bueno, dudo entre... Eu creo que Jochen Dive... volvo a dicir, non teño nada en contra deles, pero creo que non están na súa categoría e por eso mismo non deben gañar. Así que eu 50-50 teño, pero bueno, como prefiero a Her Anxiety, pois veña, vamos darlle o meu voto para ele. Como isto vai por votación tamén, Xa, tamén é claro. o rollo, que grupo destes vai convocar máis xente? Ou para votarlles, ou que sea, non sei. Pero bueno, eu tamén voto por Her Anxiety, sí. Vale. Bueno, Vale. pois xa temos Entón, aquí o especial feito, xa. Vale, e entón que? Si eu acerto todo, que pasa? Pois que fai a lotería, cubre aí a Euromillóns. A ver se tes tamén sorte neso. Vale. Bueno, deixadenos nos comentarios os grupos que pensades. Eso, e se vos gustou o programa, porque a ver, é un programa que vai irse a hora e media, o doble que un podcast normal, bueno, pero este era un programa especial, de feito non vamos a incluir na liña de tempo, vamos a poñer especial, non vamos a poñer 1 por 9, nin 1 por 7, nin nada a posición que lle toque, por lo menos nesta temporada. Pero se vos gustou o contido e queredes que analicemos pois máis festivais ou dadenos suxerencias de festivais ou, bueno, festivais premios, perdón, non sei por que estou dicindo festivais. Ainda que, bueno, se vedes algún cartel dun festival e queredes que analicemos tamén,
Dádenos ideas. Nós temos unhas cuantas, pero bueno, isto caduca ao ritmo que estamos subindo con cada semana, pois chegará o momento no que falemos de No momento no que nos agobiamos. ao renacentismo segoviano. Mi má, tío. Ideazo, Ou falamos de Digo, series, que agora renacentismo levo unha segoviano. temporada vendo series que teño a cabeza que me va a explotar. Bueno, e por certo, tamén valorade do 0 ao 10 a cama de Mackenzie, para os que vexades, e tamén se é gris ou Na azul. gama cromática E valorade. na gama cromática, Que por eso certo, é gris ou Kenshi, azul. gracias a Dios, ou bueno, a Dios, ou eu non son creyente, pero eso, está vivo, O que pasa é que aquí, xa dixo, estamos grabando a 10 de maio e aquí hai unha ola de calor a 30 grados, e iso que xa son as 11 da noite van ser, pero leva todo o tempo tirado no chan ao fresco. Entonces hoxe non o vistedes, pero bueno, estar estuvo por aquí, ou creo que non chegou a verse. Non chegou a verse, pero chegou A oírse chegou a oírse. Bueno, querido Mackenzie, un placer como sempre. Igualmente, Carlos, vémonos no próximo programa que, si non me equivoco, será un especial sobre algo que nos gusta a todos, pero non vou dicir en voz alta para non dar spoilers. Para crear un thriller. E ademais, para que, por si me equivoco. Pois veña, xente. Veña, Voi entre dúas terras. apertas a todos e a todas. Chao, chao.